Saúdos, benvidos. A actualidade informativa pasa estes días polo Concello de Maceda. Temos con nos o seu alcalde, benvido Rubén. Que tal? Bos días. Digo que a actualidade informativa pasa polo Concello de Maceda porque foi uns dos primeiros lugares que responderon a chamada de, azul, de axuda que se lanzaba desde a Ucraína, non? Exactamente, así foi, sí. Non sei se foi unha iniciativa privada no. ou se se asumiu como desde o Concello en sí nin privada nin dentro do Concello. O sea, nos se estábamos vendo as imáxenes un grupo de, de compañeros, de amigos, bombeiros tamén de Ourense, eh, unha chamada de teléfono onde estábamos vendo os nenos eh, o que estaban padecendo e a situación porque ao final é, é, é os o escalafón máis débil, non? E, e entón, eh, puxeron encima da mesa a posibilidade de, de, de recaudar material ou incluso solidario para, para levar para lá. Quedamos unha tarde para tomar un café e organizalo, e nesto, pois, unha voz nesa asuntanza saliu ca idea de poder eh, ir a buscar algúns nenos, algunhas familias, e darlle ese paréntesis na vida que todos estábamos vendo, non? e dito feito, pois esa mesma tarde empezamos con contactos telefónicos a través da asociación AGA, que é unha asociación de axuda a Ucrania creada aquí en Galicia, que nos facilitou de tal maneira todo que, que, que según tuvemos os permisos, en tres, cuatro días, organizamos a viaxe e nos pusemos en marcha. Sí. Como foi esa viaxe? Porque había moito descoñecemento Sí. Do que vos ibades a topar ali, non? Si, sí, nos preparamos cuatro vehículos de protección civil Evidentemente para poder levar o material neles E traer esas 20 persoas que tiñamos pensado traer dalá eh, Agradecendo a colaboración do Concello de, de Vilar de Barrio Baños de Molgas e a Mancomunidade do Ribeiro Que tiñan estes furgós de protección civil Que nos cederon en todo momento xa para poder leválo a cabo a viaxe iba programada para intentar estar ali en día e medio, tope dous días para, para recoller ás nove da mañá a esa xentinha que nos estaba esperando, nos salimos o martes, eh, tiñamos os que recoller os oves, e eh, así foi, lóxicamente, íbamos seis personas para non levar máis, porque cada persona que viñera a maiores sería un posto menos para menos. vir de volta. E a viase pois, pues, foi intensa, ca adrenalina eh, moi subida, e lóxicamente dormimos moi pouco tempo para poder chegar en hora eh, houve que por unha parte chegar a talí, pero ao mesmo tempo había que organizar o que iba a esperar aquí, porque aquí había que montar todo un dispositivo tamén, porque non é sí. traelo si xa está. Sí, de aquí agradecemos lóxicamente a colaboración de servicios sociales, que en todo momento estuveron preparando que era a segunda parte, non que era a, a nosa chegada. Sí cabe decir que a incertidumbre de ser os primeiros en ir alá, eh, tal como estaba a situación, eh, en dous días de camiño podías agravar moito máis, de feito eh, nos cambiaron de camiño para lá en tres ocasións o punto de recollida, debido bueno, pues a, a que pasaban a ser lugares inseguros, nos fomos mimo ata, ata a fronteira con Ucrania, ali a zona non está, digamos, eh, salvaguardada ca policía, e militarizada, e eh, polo tanto eh, había certo risco a hora de, de atoparse na, naquela zona, que era unha zona profundamente rural. Non? De feito, unha vez recorridos os 3480 km que hai ata chegar ali, nos atopamos que non tiñamos a ninguén para recoller, máis que unha, unha mamá, unha abuela e un bebé, que foron os que primeiros incorporaron, pero o resto había moitos problemas na fronteira e non era posible que chegaran ahora. Isto retrasouse en total daza sete horas do que tiñamos nos previsto, que estuvemos tirados, entre comillas, pero tirados na fronteira ucraniana, co, cos coches a tope de víveres, isto nos provocou momentos de certa tensión, porque, lóxicamente, por ali deambulaba xente que ao os vehículos cargados de material eh, empezaron a negociar, eh, lóxicamente, con nos en ucraniano e en polaco para poder, eh, para poder facerse con eses víveres. víveres. Houbo momentos de certa tensión, pero, bueno, independientemente de que non houbera entendimento, eh, demos escapado movendo os vehículos de sitio e eh, eh, demos escapado desa de situación. Unha vez ali, habíamos tido contacto de que unha mamá e unha nena non poderan salir por a fronteira que estábamos nós, que era a fronteira sur, e habían salido por a fronteira norte, estaban nunha estación de bus, levaban día e medio, e nos dixemos que non se moveran dali a través do traductor e, que tiñamos ali de contacto ca vía telefónica ca ca asociación, e desplazámonos nosotros 250 kilómetros para poder recollelas e traelas ao punto de partida. Ahora están en Macedo. Sí. antes de comenzar esta entrevista, contábasme que xa comenzades co todo o proceso de escolarización dos pequenos, sí. porque son 20 persoas entre as que hai nenos pequeniños, non? Exactamente. O primeiro que se fixo a chegar foi eh, recoñecemento médico das mamás e dos nenos, e eh, eh, pasaron por a man dos psicólogos da Cruz Berbella que estaban esperando a chegada, mismo punto de chegada, para facer un análisis previo e eh, ver un poquinho a situación na que, na que viñan. Guiados por eles, eh, o seguinte punto foi eh, nacionalizalos, que é Oso rematouse este ben respasado a última hora da tarde, agradecendo a colaboración do departamento de estranxería da Policía Nacional que se portou exquisitamente. Eh, agora unha vez que está nacionalizados ca súa cartilla da seguridade social para poder esa ter esa asistencia sanitaria debidamente, porque atenderos van a atender, pero a hora de, rece de recetar os medicamentos había esa parte administrativa complexa. Hai uns trámites burocráticos que hai que salvar, sí ou sí. Moi rápidos, moi ben, e a continuación, lóxicamente, ese paréntesis de descanso, de socializar eh, casente do povo, e a partir dai, hoxe, empezaron os seis primeiros nenos pequeniños a ir ao CIP de Maceda, a, con toda a ilusión, a formar parte da comunidade lectiva que hai en Maceda. Eh, como se está vivindo por parte do povo a incorporación deses 20 veciños novos. 20 veciños eh, con partic unha particularidade, venindo unha zona de conflicto. Sí, sí. A ver, eh, lóxicamente todos temos unha parte de psicoloxía dentro, non? Porque intentamos pornos no no papel desta xente, non? Inda que sea moi difícil ou incluso imposible. Eh, a solidaridade, as ganas de saludalos, <coughs> inda que non haxa ese entendemento, Eu creo que unha cara agradable unha cara de cariño, unha mauciña por riba dun ombro, eh, a eles basta lle como, como de bo recibimento. Non? Eh, están saindo todas as tardes, dando un paseo, intercambiando ca xente pois, pues, opinións dentro do que se pode, acudindo ao parque onde os nenos teñen un idioma que é universal, dá igual o entendemento, quedan para o día seguinte para poder xogar outro pouco. Eso, ao final, é o que che dá unha satisfacción a ti, ao povo e, sobre todo, ás mamás, non? porque, independentemente de que, por un lado, estén vendo os seus fillos felices, por outro lado, teñen a mente no frente, eh, no frente de guerra, porque é onde están os seus maridos. E claro, hai que, hai que poñerse, sobre todo, as, as que sodes máis, non? as que sodes mulleres, por en todo momento, no caso de que ose, ou mañá, ou mellor, pasas a ser viuda e pasa a ter os teus fillos a ser ófano, órfanos de pai. É dicir, son situacións moi, moi, moi delicadas, é dicir, esa euforia que tú tes de transmitir e alegría, hai que lavála tamén con certa cautela, porque hai que respetar, digamos, esa, esa parte, non? Ese, esas miradas perdidas cando se quedan un ratiño eh, tranquilas ou solas, non? que intentas tú ser agradable, pero por outro lado tamén pensas, digo, a ver, é necesario que tamén estén así, porque teñen a súa vida, a, as súas propiedades, os seus maridos, as súas aboas, as teñen a 4.000 km de distancia, mentres continuamente nas nosas televisións estamos vendo como caen cantidad e cantidad ingente de misiles, de bombas e de, e de, e de terror. Non? Estás aí facilitando o contacto coa familia que deixaron ali? Sí, nos agradecemos neste caso a Vodafone que brindou desde o seu primeiro instante unhas tarjetas especiales que hai para que podan contactar eh, con Ucrania en todo momento, o sea, poden telefónicamente así como, como por internet. Entón, pues, bueno, pues, é unha, unha medida máis, que que sean pequeñeces, son moi importantes para, para non perder ese contacto. Non? A veces sufren porque non dan non dan contactado, non lle collen o teléfono, ou, bueno, pois tú imagínate, non? Que situación pode ser esa. Pero, bueno, o, o que estén xuntas eh, é moi importante, o que non salgan da comunidade na que se atopan en este momento, que se ven continuamente e intercambian as súas opinións, eh, eh, non é o mismo que nunha familia non asa pan, ca que en dez familias non asa pan parece que o dolor é menor, non? Eh, o Concello está preparado para asumir que o conflicto vai a a perdurar no tempo. Si, sí, vamos a ver, nos agora, dende Protección Civil, deixando un poquinho o Concello aparte, dende Protección Civil, que ao final é unha asociación sin ánimo de lucro, eh, fixemos unha colecta co pobo en donde económicamente eh, a xente participou de maneira eh, maravillosa. O arroupe da Diputación Provincial de Ourense, que o seu o grauciño darea tamén cunha aportación económica, nos dá este salvo conducto a que estes primeiros meses podan estar cobertos si é certo que despois xa está colgada na página do Ministerio que eh, son os que ao final economicamente teñen a obligación de salvaguardar como refugiados de guerra estas familias. Eso, ese paso tamén o fixemos e agora en breve, lóxicamente, regularizaremos esa cantidad de gastos que, eh, lóxicamente, como Concello non serían asumibles. Non? Eh, a partir de aí, a inclusión dentro do, do mundo laboral, se si é viable ou é posible, porque esta sento final é o que necesite unha normalidade, normalidade dentro da súa anormalidade, non? Cando o conflito acabe, lóxicamente, un pouco a, a idea que teñen todos en mente é regresar á súa terra, non á súa raíz, á súa vida. Eh eh pero mentras hai que intentar darlle unha normalidade. É dicir, tú ponte no caso como clase media que somos, <coughs> non te podes ir a Ucrania e ao principio pois estar vivindo da beneficencia porque non estarías a gusto como como persona, non? É dicir hai que darlle unha normalidade sensata eh? que sean eles os que podan invitar os seus fillos a tomar un colocao e non se se estiquen e o pague. Non? Para iso, evidentemente, fan falta cartos, pero hasta non moitos, porque a xente moi respetuosa, moi seria, moi humilde, eh, a todo frenan para que, para que, como para non molestar, non sabes, non? eh, tú, acostumbrados a maneira que temos de socializar nós, non, que que todos son apertas, todos son A veces demasiado invasivos, non? Que vou a contar da tua mae ou da tua boa cando organizan un domingo unha comida, non? Eu creo que se si vén medio pobo, eh tamén hai comida para medio pobo, verdad? Pois pues aquí pasou o mesmo. Rubén, moitísimas grazas por acompañarnos. Seguiremos en contacto para saber como como avanza a situación desas de 20 persoas. Encantado, e sobre todo transmitirlle os que teñen a posibilidad, como a min de ser alcalde que que tes, digamos, máis medios ao teu dispor que, que as persoas de AP, que non duden en, en ningún momento en, en aportar ese grauciño de area, non porque mañá, que teño escoita moito, é que mañá podemos ser nós, non, non por eso, senón porque temos a posibilidad de transmitir a humanidade que representamos dunha comunidade, transmitila para que mamás e nenos, mamás, porque lóxicamente eles non poden salir dali, pois teñan unha segunda oportunidade, un paréntesis na súa vida que é moi importante. Moitísimas grazas, Calde. A todos vostedes tamén moitísimas grazas por acompañarnos un día máis.